Esta parcela dunha hectárea en pleno centro de Dena xa é de titularidade municipal. O Concello de Meaño formalizou a compra deste terreo para promover a construción de vivenda. Inicialmente, unha promotora que intentou desarrollar aquí este bloque de edificios, iniciouse no ano 2005 e depois coa crise non que se levou a cabo. E nós empezamos co procedimento, un procedimento longo, o tema de expropiación, e como acabo de decir, fai uns días se formalizamos a compra. Eu creo que é un gran logro para o Concello, para o veciño de Meaño, poder ter unha superficie aquí no centro de Dena, na zona urbana, de unha hectárea. Dos tres bloques proxectados, a intención do goberno local é que un sexa destinado a vivenda social. Para iso xa comezou as conversas coa Xunta de Galicia, coa intención de que contemplen esta parcela na súa aposta pola construción de vivenda de protección oficial. Todos sabemos que a vivenda se puxo nos costes prohibitivos e, por outro lado, a Meaño tamén lle interesa ganar poboación e cumprimos os dos obxectivos facendo vivenda de protección oficial, os xóvenes terían acceso e tamén fixaríamos población. Desarrollo urbanístico que estaba previsto non se levou a cabo, é moi difícil que se levara a cabo, entonces nós entendíamos ou consideramos que é unha boa oportunidade para que o Concello se paga con esta superficie no centro do pueblo, que estamos falando de unha hectárea, a un precio razonable. Para formalizar a compra deste terreo, o Concello abou 235.000 euros, pero a propiedade non a considera unha contía xusta, polo que levarán o proceso o xustiprezo. A promotora non está de acordo co precio ofertado e pagado e entonces tramitaremos, faremos todos os trámites para o determinarán o justiprecio e determinarán o precio correcto e exacto que se considere. Os seguintes pasos é poñer toda a documentación ao día e empezar co proceso de urbanización, xa nunha fase ou en dúas fases para que pase este terreno que pase a ser urbanizable. Ademais, o alcalde garantiu que tanto antes como despois da humanización do terreo manterase a reserva de espazos para aparcadoiro.